Ola, rapaces e rapazas, estamos aquí de novo. Imos comezar coa nova unidade, a primeira unidade que imos ver de historia. A previa foi como unha especie de introdución a que a historia e que aspectos podemos coñecer mellor da historia que nos axudarán a entender toda a traxectoria que imos analizar a partir de agora, pero a partir de aquí xa iniciamos o tema novo. Este tema corresponde coa unidade 9 e titúlase As orixes da idade moderna. Non é un tema que exista así no libro, senón que no libro está desperdigado en diferentes puntos. Eu quero crear esta unidade a partir desas diferentes partes que aparecen no libro simplemente para explicar por que nun momento determinado un historiador decidiu que a partir de 1453 ou de 1492 acababa a Idade Media e se iniciaba a Idade Moderna. Para iso temos que analizar toda unha serie de cambios que explican o paso da Idade Media á Idade Moderna. Estes son os diferentes aspectos que imos ver ao longo desta unidade. Xa sei que parecen moitos puntos, pero non vos preocupedes, ademais na circunstancia na que estamos, o que imos ver é un breve resumo de cada unha das partes. De feito, o mellor aquí atopades algunha diapositiva que non está nas diapositivas da aula virtual, non vos preocupedes por iso, non pasaría nada, vos centradevos sobre todo nesas diapositivas nas que aparecen na aula virtual, e se, por exemplo, hai algunha diapositiva da aula virtual que aquí non aparece, pois quere dicir que esas diapositivas non as temos que contemplar, de acordo? Imos ver todos estes aspectos neste tema sobre as orixes da Idade Moderna. Primeiro, a introdución aquí sen enfocar un pouco cara á Idade Media. E no que nos imos centrar hoxe é facer un recordatorio de todo o que estivestedes vendo o ano pasado de historia. Imos ver unha breve traxectoria sobre que é a Idade Media e sobre todo o sistema que a definiu, que é o feudalismo. A partir de aquí veremos un pouco as transformacións económicas, sociais e políticas que explican o inicio desa idade moderna e despois veremos un caso concreto onde veremos como esas transformacións políticas transformaron tamén o reino de Castela e o reino de Aragón coa formación e o nacemento do Estado moderno cos reis católicos. E despois, por último, como ben sabemos, o 1492 marca o fin da Idade Media, polo tanto, entender o descubrimento da América tamén é un dos aspectos esenciais para poder comprender esa transformación e ese paso de etapas. Ben, a Idade Media é un período histórico que vai dende a caída do Imperio Romano Occidental en 1476 e dura ata o século XV. No século XV podemos tomar como referencias e recordades dous acontecementos. 1453, caída de Constantinopla ou de Bizancio, é dicir, a caída do Imperio Romano Oriental, e por outro lado o descubrimento da América de 1492, dous acontecementos moi transcendentais para a historia da humanidade. Ben, ao longo da Idade Media hai un sistema que vertebra todo, hai un sistema que explica todo, é o sistema político, social e económico propio da Idade Media en Europa e se coñece como feudalismo. O feudalismo presenta toda unha serie de características. Dende un punto de vista político, as monarquías eran moi débiles. Dende un punto de vista social, temos unha sociedade desigual e xerárquica, unha sociedade dividida entre privilexiados e non privilexiados. E dende un punto de vista económico, temos unha economía rural e de autoabastecemento. O feudalismo temos que ter en conta que non nace no 476 e desaparece no 1453 ou no 1492. Non, nin nace neste ano, nin morre nesta. Sí que é certo que o feudalismo é o sistema que se vincula coa Idade Media, pero nace máis tarde e tamén perdura de outro xeito ao longo da Idade Moderna. Pero eso xa o iremos vendo. Ben, en que momento nace o feudalismo? O feudalismo nace aproximadamente entre o ano 800 e 900, é dicir, entre o século 8 entre o século 9 e o século 10. Neste momento, neste contexto, en Europa está a ter lugar un acontecemento que se coñece como as segundas invasións. Chámanse as segundas invasións porque as primeiras foron as invasións dos povos bárbaros sobre o Imperio Romano Occidental. Ben, estas segundas invasións foron unhas invasións triples. Dende o norte, os vikingos invadiron diferentes puntos de Europa, chegando incluso ao Mediterráneo. Dende o leste, os húngaros ou magiares invadiron o Sacro Imperio Romano Xermánico. E dende o sur, os musulmáns, concretamente os sarracenos,
invadiron diferentes puntos do sur de Europa, dende as Baleares, pasando pola península italiana ou por Sicilia. Neste momento, nesta triple invasión que ademais tivo lugar máis ou menos ao mesmo tempo, os reis se atoparon indefensos. E claro, ante esta situación, os reis o que fixeron foi chamar á nobreza, chamar aos señores para que defenderan os seus reinos. Claro, a nobreza ia axudar ao rei a cambio de nada? Deso nada. O nobre axudaría ao rei e de feito acabou defendendo o rei, pero a cambio de algo. A cambio de algo que se coñece como o feudo. A cambio dunhas terras e duns beneficios, entón eu sí defendereite a ti e defenderei ao reino. É aquí onde nace o feudalismo. Para entender o nacemento do feudalismo é importante saber e coñecer que son as relacións de vasalaxe que se establecen a raíz desta situación na que se atopaban os reis de necesidade. Ben, unha relación de vasalaxe é un acordo que se establece entre dous homes libres, un señor, que é o rei, e o vasallo, que é o nobre. Nesta relación que se establece entre o rei e o señor se realiza un intercambio. O señor ou rei entrega ao nobre un feudo é un beneficio, e este beneficio son terras e dereitos. As terras creo que temos claro o que son terras, territorios que pasan a ser propiedade do nobre, e os dereitos é, por exemplo, a capacidade que podería ter o nobre para cobrar impostos ou para exercer xustiza neses territorios e sobre os habitantes que vivían nel. A cambio, o vasallo daba algo, daba unha promesa de fidelidade ao rei, de consello político e militar e tamén de protección. Polo tanto, ao prometer esta protección e esta fidelidade, o nobre pasaba a formar parte do exército que defendía ao rei e defendía ao reino nesta situación de debilidade. É así como nace o feudalismo, desta relación de vasalaxe. Ben, a partir de aquí temos que entender as diferentes características do feudalismo e que marcaron gran parte da Idade Media na Europa occidental. E imos ver tres aspectos: a política, a economía e a sociedade. Ben, dende un punto de vista político, as monarquías feudais eran moi débiles. Claro, sí que é certo que o rei e a raíña ocupaban a cúspide da pirámide social, eran a cabeza da sociedade. Pero a medida que avanzou a Idade Media e a medida que tiveron lugar estas segundas invasións, estes monarcas tiveron que ir cedendo diferentes territorios, diferentes feudos e dereitos aos vasallos para que estes o protexeran. Polo tanto, el cada vez foi controlando menos reino, foi tendo menos poder. É certo que ao longo da Idade Media foron facéndose máis fortes. Houbo toda unha serie de cambios, sobre todo na baixa Idade Media, é dicir, cara ao final da Idade Media entre os séculos XIV e o século XV. Por un lado, incrementaron o control sobre o reino, recuperando parte de algúns destes feudos, impuxeron o seu poder sobre os nobres, creando diferentes institucións como tribunais de xustiza, cara ao final, lograron tamén o apoio económico da burguesía, un grupo social que aparece neste momento e que tamén trata de fuxir do control da nobreza dentro dos seus feudos, e tamén, cara ao final, sobre todo, algúns monarcas foron quen de crear por primeira vez uns exércitos propios e, polo tanto, non depender tanto da nobreza neste sentido. Polo que respecta á economía, a economía do feudalismo era eminentemente rural e de autoabastecemento. Rural quere dicir que vinculábase a este tipo de espazo, non ao mundo urbano, e polo tanto era prioritario o sector primario. E ademais era de autoabastecemento. Non sei se vos lembrades, pero cando falábamos da economía, no primeiro tema, dicíamos que había tres sistemas económicos: o de economía planificada ou comunista, o de libre mercado ou capitalista, e despois había un terceiro sistema económico que dicíamos que estaba en casi desaparición, que era de países ou de rexións moi pobres, que era o sistema económico de autoabastecemento. Este é o que aparece, o que hai en Europa neste momento. Un sistema de autoabastecemento o que busca producir para consumir. A produción, polo tanto, non xera beneficios e o comercio é moi limitado. Ben, o sector primario será o fundamental. Eran as máis importantes e a maior parte da poboación se dedicaba ao sector primario, é dicir, á agricultura e á gandaría. É por iso que se temos un volume de poboación moi grande neste sector, podemos intuir que é un sector moi pouco productivo.
Dende un punto de vista tecnolóxico, todavía eran herdeiros da tecnoloxía do Imperio Romano. Polo que respecta ao sector secundario, a industria, a creación, produción ou fabricación de bens estaba en mans dos gremios. Os gremios eran asociacións nos que estaban integrados traballadores dun mesmo oficio. Dende eses gremios controlábase toda a produción, como se producía, canto se producía, incluso os prezos da produción. Por exemplo, estaba o gremio dos zapateiros, dos tecedores, dos teneleiros, por exemplo, tamén dos ferreiros. Podemos intuir que a súa productividade era moi reducida. Era un sistema de produción artesanal, non industrial. Será industrial a partir do século XVIII, cando se inicie a Revolución Industrial. E despois, por último, estamos nun sector terciario con escasa importancia. Os servizos son prácticamente inexistentes, limitados, nalgún caso, solamente ao comercio, que tivo unha importancia quizáis maior cara á Baixa Idade Media. A Baixa Idade Media desenvolvese dende o século XIV ata o século XV. Nesta época temos algúns cambios, como por exemplo, o principal cambio tivo lugar co renacemento das cidades. Se recordades o ano pasado, cando víades a época do gótico, que tivo lugar a partir do século XII, do século XIII, estou seguro de que estivestedes analizando a aparición de cidades. Foi neste momento cando comezaron a aparecer novas cidades en torno a castelos, en torno a mosteiros ou en torno tamén a feiras. Nestas feiras, nestas cidades, é onde se desenvolveu e se volveu a recuperar gran parte da actividade comercial, tanto unhas relacións comerciais internas como a relacións comerciais internacionais con diferentes puntos de Europa, do norte de África e de Próximo Oriente. Aínda que o comercio en relación a trayectorias posteriores era moi limitado, vale? A sociedade. A sociedade, se recordades, era unha sociedade completamente estamental. Unha sociedade dividida en dous estamentos, estamento privilexiado e estamento non privilexiado. É por iso que vivimos nunha sociedade xerárquica. Ben, o estamento privilexiado está integrado polo rei, pola raíña, que está na cúspide desa pirámide social. Despois temos os nobres e eclesiásticos. Unha pregunta que podemos plantexar é por que un privilexiado é privilexiado, é dicir, por que motivo o é. Simplemente é unha decisión de nacemento. Un nobre é nobre porque o seu pai ou nai foron nobres, e así sucesivamente. Son estamentos pechados, de tal xeito que un privilexiado non podería ser non privilexiado e un non privilexiado non podería ser privilexiado. En casos ordinarios estamos a falar. No caso, por exemplo, dos gregos, sí que é certo que unha parte dos non privilexiados tiñan vocación ou interese por unha carreira eclesiástica, podían acceder a vivir como privilexiados. Tedes que ter en conta unha cousa, é que ser privilexiados non implicaba ter cartos. Non ten nada que ver. Ser privilexiados implicaba, por exemplo, non pagar impostos ou, por exemplo, o feito de que tiñan dereitos e que unha parte importante dos privilexiados, sobre todo os que tiñan máis poder económico, sí que é certo que tiñan terras, tiñan feudos, pero había unha parte dos privilexiados que carecían destes feudos. E, polo tanto, as súas condicións de vida eran moi limitadas, eran moi pobres. En segundo lugar, temos o estamento non privilexiado. O estamento non privilexiado en torno a un 90%, en primeiro lugar era a maioría da poboación, en torno ao 95% da poboación era poboación non privilexiada. E despois, unha gran parte destes eran campesiños e servos. Campesiños que traballaban, ben que tiñan unha pequena terra, que traballaban ou ben que traballaban libremente nas terras dos señores feudais, e por outro lado temos os servos. Os servos, se lembrades, eran campesiños que estaban fixos na terra dos señores que traballaban nos feudos. Non eran esclavos, porque un esclavo é igual a un produto, vale? Un servo era un campesiño que estaba fixo na terra, non se podía mover dese feudo, non podía casar sen o permiso do señor, non podía tampouco herdar sen o permiso do señor. Era unha persoa que estaba fixa nese feudo e realizaba traballos tanto de servizo para o señor como traballos gandeiros e agrícolas nese feudo. E por outro lado estaban os artesáns nas cidades. Neste caso, o estamento non privilexiado pagaba impostos e ademais tamén carecían de dereitos.
Hai cambios na sociedade ao longo da Idade Media e a aparición dun pequeno grupo que se situou sobre todo nesta parte da pirámide dos non privilexiados e a aparición da burguesía. A medida que foron crecendo as cidades, a medida que foi reactivándose o comercio, todas as persoas que xiraron en torno a esa actividade comercial son os que se coñecen como os burgueses. De feito, burgueses ven de burgo e burgo quere dicir cidade. Entre os séculos XIV e o século XV houbo en Europa unha forte crise e esta crise foi a que marcou o fin da Idade Media e tamén marcou unha forte crise que afectou ao feudalismo. Ben, primeiro, por que se iniciou esta crise a partir do século XIV? Estamos a falar da crise da Baixa Idade Media que estou seguro que estivestedes vendo o ano pasado. En primeiro lugar, houve unha crise agraria asociada a un pequeno cambio climático. Houve un arrefriamento, unha baixada da temperatura media da terra, houve un incremento das precipitacións, inundacións e perderonse moitísimos cultivos. Temos que ter en conta que aquí a tecnoloxía agrícola e gandeira é mínima, polo tanto as condicións e os factores naturais poden facer perder o 100% dos cultivos, da productividade agraria, como víamos, por exemplo, nos casos dos países do terceiro mundo a día de hoxe. Unha crise agraria pode levar directamente ao que se coñece como a crise de subsistencia. Que é unha crise de subsistencia? Dase no momento no que os alimentos non son suficientes para poder manter a poboación. E, polo tanto, esa crise de subsistencia dá lugar a fame e dá lugar a mortes. Outro elemento que temos que ter en conta é a peste negra. A peste negra é unha epidemia que xorde en Asia Menor, na zona da actual Turquía e se foi na zona neste momento do Imperio Bizantino que foi trasladándose a través do Mediterráneo, a través das rutas comerciais por diferentes puntos de Europa ata afectar a toda Europa. Realmente esta peste xa viña incluso dende China, se afectou a gran parte do mundo neste momento. Ben, as epidemias eran comuns nesta época. Pero por que a peste negra foi tan mortífera neste momento, ou que chegando a acabar como na cidade de Florencia ou en algunhas cidades alemanas con máis do 50% da súa poboación, perdeuse a metade da poboación en algúns casos? Por que o afectou tanto? Porque chegou nun momento de crise agraria, nun momento de fame, onde as condicións físicas de saúde da poboación xa estaban debilitadas de por sí e a poboación non puido facer fronte a esta situación de peste. Claro, ante estas dúas circunstancias, o que vemos é un gran incremento da mortalidade. Perdeuse moita poboación. Neste contexto de crise, de falta de recursos, e ante a falta de recursos é obvio que a conflictividade incrementouse. Moitísima conflictividade entre os vasallos e os seus señores, entre os campesiños tamén e os señores feudais, porque os señores feudais trataron de manter o seu nivel de vida e trataron de facer traballar aos campesiños que quedaban vivos e ante esta circunstancia moitos campesiños alzáronse contra os seus señores, como por exemplo as revoltas irmandiñas que tiveron lugar en Galicia, responden a esta crise, ou por exemplo diferentes conflictos que se deron en Europa entre países. Un caso que seguramente coñecedes é, por exemplo, a Guerra dos 100 anos que enfrontou a Inglaterra contra Francia. E así é como se dá por finalizada a Idade Media e así podemos coñecer un pouco nestes minutos toda a traxectoria desta longa etapa que se inicia no século V e remata no século XV.